7:30 de la mañana, escuchamos gritos horribles de una mujer, un bebé llorando y gente corriendo por las escaleras. Yo bajé porque tenía una cita médica y había sangre por todos lados. É o relato dun veciño do edificio onde vive cos seus dous fillos menores a muller que foi acoitelada esta mañá pola súa exparella en Ourense. Ela está fora de perigo e a súa exparella nos calabozos, a espera de pasar a disposición xudicial. Segundo a subdelegación do Goberno, non constan denuncias previas por violencia machista. En Ponte Caldelas segue a busca hoxe do home que fuxiu co seu bebé tras agredir tamén a súa exparella. Acabou deixando a criatura nun camiño e está san e salvo. O home buscado ten 43 anos e unha orde de ingreso en prisión pendente. Asiña lles contamos en directo a última hora. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste mércores 17 de xuño. Tempo de espera na operación antidroga do Salnés, que onte se saldou coa morte dun disparo dun veciño de Cambados. Tempo de espera ata que mañá pasen a disposición xudicial os 14 detidos, atención, novas cifras, 14 detidos os que lles incautou as forzas de seguridade un 100 de kilos de cocaína. A morte aconteceu, lembren, contra as 6:30 da mañá, xusto despois de que os axentes irromperan na vivenda cunha orde xudicial de rexistro. Hoxe temos a versión do abogado da moza do falecido, que ratifica a versión que deron onte ela e a nai da vítima e xa anuncia que actuarán como acusación particular no que consideran un homicidio. Escoiten un fragmento da entrevista que lle concedeu a Radio Galega. Cando escoitaron o estruendo, despertáronse asustados, ela incorporouse na cama, el levantouse da cama e asomou un medio corpo pola porta da habitación que estaba aberta. En ese momento recibiu un disparo. Non houve tiroteo ningún. Houve un disparo por parte de un policía. Vamos a personarnos como acusación particular cando as diligencias de investigación policial se sean remitidas ao xulgado de Cambados. Veo revuelo, entra dos personas, uno más alto, otro más bajo. No sé si dijeron esto es un atraco, no lo sé. El chico se puso detrás de mí porque era un chico y me puso un cuchillo al cuello. Abre que si no te rajo y le abrí la caja. Esta tarde se van desplazar polas provincias de Lugo e Ourense. Ollo, porque agárdase unha tarde de treboadas intensas e calor. Está activado o aviso laranxa por trebóns en toda a provincia de Lugo, agás na Mariña. Agárdase que descargue moita auga en pouco tempo e tamén pode haber pedrazo e aparato eléctrico. O mesmo na provincia de Ourense, sobre todo no macizo central. E fíxense na cor que ten a auga da traída no concello lugués de Portomarín. Hai días que sae da villa completamente turbia, afectando a particulares e negocios. Máis de 60 establecementos do municipio, moitos deles vinculados ao Camiño de Santiago, están a recoller sinaturas para reclamar solucións. No meu negocio están afectando moitísimos, pois creo que dos negocios de Portomarín, creo que a quen máis lle pode afectar, porque eu vivo da auga. Eu se a auga non ven con calidad, se non ven limpia, eu non podo traballar. Eu non podo atender aos meus clientes como os teño que atender. Primeira parada do Galicia Noticias en Ourense, onde esta mañá detiveron un home por golpear e acoitelar presuntamente a súa exparella. Unha agresión que tivo lugar en presenza dos seus dous fillos pequenos no edificio onde vive a vítima. Buscamos máis datos. Andrea Otero, contanos. Sí, estes feitos agora estánse investigando como un posible caso de violencia machista, uns feitos que aconteceron a primeira hora desta mañá contra as 7:30 no barrio de San Francisco, cando un home acoitelou a súa exparella na vivenda e tamén no portal do edificio. Ambos os dous teñen dous fillos cativos en común que estaban diante no momento da agresión, agora están a salvo baixo o cuidado de outros familiares. A muller tivo que ser trasladada ata aquí, ata este hospital de Ourense, xa que presentaba numerosos cortes nos brazos, tamén o pulso fracturado e un golpe na cabeza, pero non se teme pola súa vida. A mañá neste inmoble da rúa Monteseixo, onde vive a víctima cos seus dous fillos pequenos. Hoy vivo en el quinto, 7:30 de la mañana, escuchamos gritos horribles de una mujer, un bebé llorando
y gente corriendo por las escaleras. Yo bajé porque tenía una cita médica y había sangre por todos lados. O veciño baixou e intentou separalos e quitar o problema, e el como que se botou hacia el e o outro rapaz dixolle a rapaza que correra e el escapou correndo. Socorreron a víctima no portal e alertaron as forzas de seguridade e os servizos sanitarios. A muller foi agredida cun arma branca. Estaba xusto enfrente a nosa persiana. O sea, estaba o puñal, faltaba a parte de adiante, porque non sei se era un machete ou era un coitelo. A Policía Nacional tivo noticia de unha agresión nun domicilio. A persoa agredida é unha muller de en torno a 23 anos, ten cortes nos brazos, ten unha pequena fractura na muñeca e ten un golpe na cabeza. Está en estes momentos sendo atendida, hospitalizada, non corre ningún perigo, non son lesións graves. O agresor foi apresado nun parque próximo que esta mañá era inspeccionado polos axentes. É unha exparella da agredida, non convivían, si que tiñan fillos conxuntos que estaban a domicilio. Al parecer se estaban separando ou algo así, e que el, pois eso, que apuñalou. A agresión tivo lugar en presenza dos dous fillos de curta idade que se atopan baixo a protección dun familiar. Ese é o peor ainda, que creo que viron a situación, e bueno, que é unha desgraza. Despois xa se encargou aí que estaba unha rapaza cos nenos deles e marcharon nun coche policial. A vítima está fora de perigo e o detido, a súa exparella, nos calabozos á espera de pasar a disposición xudicial. Segundo a subdelegación do Goberno, non constan denuncias previas por violencia machista. Buscamos tamén a última hora sobre a busca dese home que fuxiu co seu bebé tras agredir a súa exparella en Ponte Caldelas. Demetrio, contanos, deron xa con el? De momento, aínda non continúa a búsqueda. Afortunadamente, onte, 2 horas despois de que se iniciara ese dispositivo, amplo dispositivo policial, localizaban o bebé xusto no entorno desta casa reitoral que poden ver aquí ao fondo. Foi onde el o deixou. O bebé está san e salvo, xa está con un familiar agora mesmo, despois xa de agredir a súa exparella, que tivo que ser trasladada a un centro médico, do que xa foi dado de alta, fuxiu co pequerrecho e despois xa de deixalo aquí, escapou dirección ao monte. Establecíase ese dispositivo no que participaron un helicóptero, así como cans e varias patrullas da Garda Civil e tamén do propio Seprona. E continúa agora mesmo esa búsqueda. Sospeitase que pode estar agochado nalgún punto do monte deste entorno da parroquia de Tourán, na zona de Ponte Caldelas. Ocorreu hai un ano e un día, coñécese como crime da Sagrada Familia na Coruña, pero quen morreu foi Maritza, unha veciña peruana coruñesa. Tiña 49 anos, estaba incluída no sistema Biogen e recibiu decenas de coiteladas, segundo describiron con horror fontes oficiais. Detiveron o seu presunto agresor no piso que compartían. Xa tiña denuncias de oficio por violencia de xénero, pero ela non o quixera denunciar. Casaran un mes antes do crime e matouna xusto o día en que o fillo maior de Maritza chegaba a España. Xa non puido recibilo. O suposto asasino ten 61 anos e leva dende aquela no cárcere á espera dun xuízo que aínda non ten data. Pois algúns aventuraban un veredicto máis rápido no crime de Joel Quispe, pero o xurado popular aínda continúa deliberando. Comezaron o luns, despois de que o xuíz lles entregara o obxecto de veredicto, e aí seguen. Nas súas mans están os dous acusados que seguiron neste procedimento ata o final. Un deles, o autor confeso da coitelada mortal, José Luis Franco, e o outro, un mozo acusado de darlle a arma branca. Os dous enfróntanse a unha posible condena de 25 anos de prisión por un delicto de asasinato. Un terceiro mozo que estivo tamén no xuízo, acusado de cómplice, foi exonerado polo xuízo venres pasado, na que foi a última xornada desta vista oral. En Vigo, a Policía Nacional prendeu os dous presuntos autores de numerosos roubos en vehículos. As detencións leváronse a cabo en dous operativos que se despregaron no barrio das Travesas e na rúa Ramón Nieto. Os axentes conseguiron recuperar moitos dos obxectos que os delincuentes roubaran do interior dos vehículos. Son fundamentalmente útiles en seres como mochilas, ferramentas, pero tamén cartos en efectivo. Un incendio calcinou completamente unha excavadora nunha empresa de Boiro. Un lume que se iniciou contra as 10 da mañá deste martes nesa empresa que están a ver, mentres a máquina estaba operativa recollendo area no interior do recinto da compañía. Nese momento, o vehículo comezou a arder espontaneamente, de xeito repentino. O propio conductor tentou sufocar as lapas, pero o lume propagouse con tanta rapidez
que deixou a máquina totalmente destruída. Ao lugar desprazáronse de inmediato efectivos de Protección Civil, da Garda Civil, Policía Local e os bombeiros de Boiro, que nese momento estaban realizando outra actuación, pero que chegaron a tempo de sufocar os restos do incendio e a refriar a estrutura. Afortunadamente, neste incidente non houbo que lamentar feridos. A nosa chegada, pois o que comprobamos que estaba ardendo unha excavadora das que usan para movimento de terra e grava, non? Cando chegamos nós estaba xa a Policía e Garda Civil no punto, máis o SMPC de Boiro, tentando controlar as chamas. O que fixemos, bueno, xa o lume era desarrollado total, a excavadora estaba prácticamente ardendo por completo, pois procedemos á extinción completa con escuma e veus afectada por completo esa máquina. En canto aos incendios forestais dos últimos días, hoxe xa día de calma relativa no monte. O de Xermade está controlado xa dende onte á tardiña. Si é certo que aínda non se dá por extinguido. Arderon neste lume forestal 35 hectáreas. Bastantes máis arrasou o incendio que comezou en Herbón, parroquia do concello coruñés de Padrón, 350 hectáreas dende o venres. Dende onte está estabilizado tamén, pero ata o momento é o incendio máis grave da temporada xunto co de Boborás. Neste último, na provincia de Ourense, o lume tamén está estabilizado, despois de queimar, neste caso, 250 hectáreas. Pois precisamente a meteoroloxía non é que estea a axudar moito, aínda que hoxe será un día de contrastes fortes entre interior e costa. Prevese un aumento das temperaturas máximas. De feito, hai aviso por calor no sur da provincia de Lugo e en boa parte de Ourense, onde o termómetro vai superar os 36 graus. Tamén no litoral se agarda unha xornada de calor con nubes e claros, iso sí, pero ollo pros que estean na praia porque a última hora da tarde podería entrar a néboa na costa. Con todo, o máis preocupante de hoxe, sen dúbida, é a previsión de treboadas. Pois xa desta hora comezaron a descargar as primeiras treboadas interior da provincia de Lugo e tamén na provincia de Ourense. Recordamos que estamos en aviso en toda a provincia de Lugo, laranxa, agás na área da Mariña. Isto quere dicir que ali as acumulacións de auga que poden deixar esas tronadas poden superar os 30 litros por metro cadrado tan só nunha hora. Iso quere dicir que son ballóns de moita auga en moi pouco tempo e ademais poden vir acompañados tamén por graínzo e, por suposto, por aparato eléctrico. A mesma composición máis probable tamén no macizo ourensán, pero é que o resto da provincia de Ourense está tamén en aviso por eses trebóns, que aínda que a cantidade de precipitación prevista non sexa dos 30 litros, si será dos 15, que continúa a ser pois moita auga en moi pouco tempo. Así que contade con esa previsión, sobre todo a hora dos desprazamentos. Imos falarles agora do medo que pasou Susana, a dependenta dunha froitería de Vilagarcía, que vai tardar tempo en perder. Dous atracadores, un home e unha muller, entraron a tardiña de onte no seu establecemento e puxéronlle un coitelo no pescozo mentre collían os cartos da caixa. Logo fuxiron. Por sorte deron con eles, están detidos. Entraron por esta porta, ían encapuchados e cun coitelo na man. Ao chegar ao mostrador e salvando unhas 4 persoas que había nese momento na froiteiría, colleron a dependenta e puxéronlle un coitelo no pescozo. Buscaban cartos. No sé si dijeron esto es un atraco, no lo sé. Tampoco sé en el momento que me agarraron por el cuello. El chico se puso detrás de mí porque era un chico y me puso un cuchillo al cuello. La chica, porque era una chica también, empezó a zarandear el ordenador, cuchillo tipo de carnicero, de ese tamaño. Lo que sí vi fue la empuñadura del cuchillo, que era amarilla o color así, café con leche clarito o algo así. No te puedo decir más. Y el cuchillo, así. Y me arrastró hacia la caja para que yo la abriera. Foi moi rápido, cuestión de poucos minutos. Co botín na man e xa cerca da saída tiraron as moedas e fuxiron. Aínda co susto no corpo, Susana contallo todo á Policía Científica. Él estaba detrás de mí. Tampoco es muy ancho esto. Y el cuchillo yo lo tenía aquí, que yo reconocí el cuchillo, porque no era un cuchillo, era más grande que este, pero de punta, como el de la carnicería, de punta más redondeada, no así afilado, ¿sabes? Y el mango era pues como amarillo clarito o beige o no sé. Y él me dice, abre la caja, abre la caja. Abre la caja o te rajo. Mira. Levaron uns 400 euros. Na fuxida, un veciño que estaba cerca da froiteiría e que presenciou o acontecido perseguiunos en patinete. Grazas a él e xa sen os puchos, a policía local localizounos e detivos na estación de ferrocarril. Pasaron a noite no calabozo.
fin da persecución e do atraco, pero aínda con moito medo no corpo. Claro, y ahora vas a desconfiar de toda la persona que venga, que a lo mejor no es la más indicada, ni... Pero bueno, esto es una tienda de barrio, que conoces a todo el mundo. Es que ayer me atracaron. Hoxe tocaba tamén contárllelo aos clientes. En canto rematara a policía científica, Susana pensaba abrir a froiteiría e pouco a pouco recuperar a normalidade. O curso escolar está a piques de rematar, estamos a mércores, quedan 2 días. Máis de 267.000 alumnos galegos rematan as clases este venres e comezan con moito ánimo as vacacións de verán. Con todo, moitos deles van seguir madrugando. Moitas familias buscan campamentos como forma de conciliar e de desfrutar do tempo libre. Nalgúns deles estes días son de traballo intenso. Queren ter todo a punto para darlle a mellor benvida aos máis novos. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Estamos xusto acabando as clases extraescolares, agora a última semana de junio, e xusto a principios de julio empezamos os campamentos de verán. Nós ofrecemos distintas actividades durante o verán para romper a rutina do curso escolar, e as actividades extra que facemos son, por exemplo, xogos de agua, que lles encanta, temos cuidado de mascotas. Chegan moitas inscripcións a última hora, incluso como rematan as clases, e a primeira quenda nosa é xusto agora, cando rematan as clases, a primeira quenda, ás veces, é moi curtiña, e vemos como a partir de aí empezanse a completar casi sempre xullo. As 3 primeiras semanas de xullo son as máis potentes. A auga da traída de Portomarín leva días chegando turbia ás vivendas e os negocios da vila, un problema que se repite cada vez que hai tormentas. Os máis afectados son os máis de 60 establecementos que lles prestan servizos peregrinos, que lle remitiron un escrito ao Concello no que reclaman a construción dunha nova potabilizadora. Cada vez que hai tormenta, a auga da traída de Portomarín vólvese da cor da terra. O problema afecta a toda a veciñanza e sobre todo os establecementos que lle dan servizo ao Camiño de Santiago. Esta mesma semana, nos hotéis e nos albergues da vila, incluso chegaron a ter que tirar abundante roupa de cama e toallas, o que se suman os danos nos filtros das lavadoras. No meu negocio está me afectando moitísimos, pois creo que dos negocios de Portomarín, creo que a quen máis lle pode afectar, porque eu vivo da auga. Eu se a auga non ven con calidade, se non ven limpia, eu non podo traballar. Eu non podo atender aos meus clientes como os teño que atender. A xente non se quere duchar porque a auga non sale limpia de todo, non pode beber da billa, para tema de lavarse os dentes e tal tamén é moi incómodo. Entón, en xeral, é algo que a nivel da atención ao cliente xa nos afecta desde o primeiro momento. E logo, para a nivel interno, co tema da lavandería, pois, por exemplo, as toallas tense que mandar a Monterroso a lavar, porque aquí non podemos empregar as lavadoras. A roupa ben incluso media amarronada, porque que lle van facer? Non hai outra escapatoria. Entonces, nas duchas, explicarlles a eles todo como está, porque está así, nada máis. Ante un problema que cada ano se agrava, máis de 60 negocios da vila decidiron remitirlles un escrito ao Concello, á Deputación e a diferentes organismos dependentes da Xunta. Nel reclaman a construción dunha nova potabilizadora de auga. Unha auga que valga para beber, e que valga para uso público. Esta auga non vale para uso público. A mi sanidade cada 2x3 está me vindo a revisar, pídeme informes de legionela, de turbidez da auga, do pH, pero o Concello non me dá esa auga, eu estou pagando unhas tasas por esa auga, como eu todos os veciños. Entón, o que queremos é unha auga. Estamos no siglo XXI, creo que é un servicio básico. Esta depuradora está feita de aí sobre 40 anos, 35, 40 anos, de 35 a 40 anos que se fixo a nova depuradora e non se volveu a fazer máis nada. Pola súa parte, dende o Concello de Portomarín indican que precisan 1,5 millón de euros para unha nova potabilizadora que tanto lles dé servizo aos residentes como aos centos de miles de peregrinos que pasan cada ano por esta vila. Imos coa última hora desa operación antidroga de onte no Salnés. Un grande alixo de cocaína foi o que propiciou esa intervención policial en que morreu un home e detiveron 14 persoas, 2 delas do clan dos Charlins. Operación antidroga que quedou escurecida pola morte dese veciño de Cambados por un disparo da policía. Este feito obrigou a abrir unha peza separada e unha investigación por homicidio a mans da Garda Civil. Tenso silencio e aparente calma na parroquia do Corbillón en Cambados, de loito pola morte de Jonathan Señoráns onte nesta casa nunha intervención contra o narcotráfico dáudico. O abogado da familia do falecido xa anuncia que se presentarán como acusación particular. Entón, cando escoitaron o estruendo,
despertáronse asustados, ela incorporouse na cama, el levantouse da cama e asomou un medio corpo pola porta da habitación que estaba aberta. En ese momento recibiu un disparo. Vamos a personarnos como acusación particular cando as diligencias de investigación policial sexan remitidas ao xulgado de Cambados. Un axente da Policía Nacional profesional da Unidade de Intervención Policial cometa semejante erro, pois pómolo en dúbida. Nós creemos na profesional desta xente e que fixo o que tiña que facer nun momento de alta tensión. A operación policial estaba en mans do xulgado número 1 de Vilagarcía, pero a morte deste home obrigou a abrir unha peza separada nos xulgados de Cambados. Mentres a Garda Civil recompilaba datos do ocorrido nesta vivenda do Corbillón, axentes da Audico remataban unha vintena de rexistros pola comarca do Salnés, Vigo e a Comunidade de Madrid. A meirande parte concentráronse en vivendas, naves e garaxes de Vilagarcía de Arousa con al menos 2 detidos. Tamén houbo outro detido en Ribadumia e en Vilanova os axentes apresaron 2 sobriños do patriarca do clan dos Charlins. Nun primeiro momento falábase de 15 detencións, pero son 14 as persoas que pasarán mañá a disposición xudicial en Vilagarcía. A operación segue aberta e fontes da investigación apuntan a que tuvo a súa orixe nun importante alixo de cocaína logo dunha longa investigación que queda en segundo plano tras lo sucedido no Corbillón. A falta dunha semana pro San Xoán, a sardiña converteuse na protagonista dos mercados onde hai abundancia e ademais está a bo prezo. Reyes, contanos. Sí, neste mercado da Praza de Lugo, na Coruña, os postos ofrecen unha abondosa oferta de sardiña que fai que os prezos se manteñan estables. Dependendo do tamaño da peza, oscilan entre os 6 e os 8 euros o kilo. As vendedoras din que moita clientela xa realizou os seus encargos para non quedar sen ela e poder degustala na noite máxica. Agora, con grandes cantidades nos postos e os prezos contidos, a sardiña afronta unha das semanas máis importantes do ano para o sector. A conta atrás para o San Xoán xa se deixa sentir nos mercados onde a sardiña comeza a gañar protagonismo. Hai sardiña que querades, sardiña para todos. Sí, hai bastante hoy, sí. Sai un montón, é boa sardiña ademais. Eu me imagino que este ano cabrá sardiña. Por ahora está vendo é buenísima, tanto de sabor como de tamaño é buenísima. Y la sardina este año se supera de sabor. Respecto al sabor, el año pasado está buenísima, pero muy buena. Y ahora este tamaño es el más rico. O prezo, polo momento, sen sorpresas. A 8, estamos la vendendo, eu non sei como vai. A ver, eu estou che falando de sardiña, xa ves, sardiña grande. Esta la tengo hoy a 7. No puedes decir que es cara. El único día que la tuve más cara fue el sábado y el viernes, que te puedes subir un poquito más hacia el fin de semana. Hoy está a 6 muy rica, que es la de aquí, la nuestra. A 6 euros el kilo, o sea que está barata. Un montón, mirar, a 6 euritos, muy rica. Calidad suprema, como siempre. A oferta é ampla e a súa calidade está sendo valorada positivamente pola clientela. Sí, encargos sí, yo tengo bastantes, gracias a Dios. Pero la gente está muy animada, porque además cuadra muy bien. Y como es festivo, la gente, bueno, una pasada, ¿eh? Yo ya tengo muchos encargos para San Juan. Con todo, as vendedoras confían en que para o San Xoán non haxa escaseza nin escalada de prezos. O martes, que é o día previo da sardiña, pois supoñemos que vai ir barata igual, pero non se sabe. Eu creo que vai ir sardiña e sardiña para todos. Como todos os anos, menos o ano pasado que cuadra o lunes e non había sardiña, claro. El año pasado la vendieron a 20, a 12, a 18, según el tamaño. Pero este año no creo que vaya muy cara, porque cuadra muy bien la sardinita, cuadra de maravilla. Que sardiña vai a ver, o precio non o sei. A grande sempre vai máis cariña que a pequena. Pero, oye, se non se come grande, pois pequena. Este año no creo que haya ese problema, porque a trabajar vamos a venir todos, porque cuadra en un martes, cuadra muy bien, y aparte que los barcos van a salir todos. O sea que yo creo que para Día de San Juan lo que va a sobrar va a ser sardina. Así as cousas, todo apunta a que a sardiña volverá a ser o produto estrela da festa que combina tradición e gastronomía.
Medio cento de alumnos de Portosín participaron esta mañá nunha xornada de limpeza na praia de Coira, unha actividade que busca conciencialos da importancia de cuidar o litoral. Medio cento de alumnos do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Portosín cambiaron hoxe os pupitres pola area. A praia de Coira converteuse en aula improvisada onde a asistente técnica da Confraría de Pescadores de Portosín lles explicou o impacto do lixo nos ecosistemas mariños e a importancia de manter limpas as praias. Lo más importante hoy es ya no limpiar la playa, que sí, sino concienciar a los niños de que no contaminen en el futuro y que cuiden el medio ambiente, el mar y las costas. Lo más abundante, plástico, en todas sus formas y colores. Y cigarrillos. Lo de los cigarrillos es horrible. Las bolsas, que las tortugas marinas las confunden con medusas, las comen y se atragantan. Las anillas de los tapones, pues hay imágenes que tú ves una tortuga que se le atragantó cuando era pequeña en el abdomen y la ves totalmente deformada por culpa de la anilla, por ejemplo. Na xornada colaboran Concello, Colexio e Confrarías de Pescadores, porque é responsabilidade de todos coidar a principal fonte de recursos da vila. Moito tamén ven do que se bota no mar e que ven para a terra. E entonces aí ten que participar o Concello, participar os colexios, participar as cofradías, porque ademais por todo son pois os seus dous pilares fundamentales é a pesca e o turismo. O sector pesqueiro considero que cada vez está máis implicado en esa conservación do medio ambiente e non contaminar. Armados de lupas e bolsas de lixo, os pequenos lanzáronse á busca de residuos. E que foi o que atopastes durante a mañá? Plásticos, papel, cristais. Encontramos cuerdas de pesca aquí, hilo de pescar enredado en las algas. Cal é o perigo de que ese lixo acabe no mar? Sabes de que? Sí, pois que os animais morren e que despois xa non temos tampouco comida. Malia que aparentemente a praia estaba limpa, o remate da actividade os pequenos encheron unha dúcia de bolsas de residuos, pero sobre todo levaron unha lección aprendida. Hai que coidar o medio mariño. Vai rematar xa o curso escolar e a necesidade de conciliación apura as familias a buscar campamentos de verán atractivos para a rapazada. Abrimos ás 8 para axudar coa conciliación, hasta as 3 hai nenos que fan o almorzo aquí e tamén comen ao mediodía. Procuramos que as actividades sean moi lúdicas e que sean moi divertido para eles, para romper esa rutina durante o cole. A única diferencia é que se fai todo en inglés, para que eles vayan asimilando o idioma dunha forma totalmente natural. As academias de actividades extraescolares reinvéntanse cada verán para ofertar campamentos atractivos para os cativos. Nestes días andan cos últimos preparativos. O que facemos é que veñan a pasalo ben nos campamentos de verán. Veñan a aprender, pero sobre todo pasalo ben para que vexan un poquinho a robótica e divertirse en esos días de verán. Os nenos veñen moi motivados porque o tema de robótica, tanto a nova tecnoloxía, a realidade virtual, lles gusta moito. Entonces cada neno que entra pola porta xa ven máis motivado e sobre todo un pouco que ven o que facemos aquí, lles encanta, lles transmiten aos pais e, bueno, despois incentivamos que eles mesmos podan seguir na casa facendo cousas igual. Ofertamos esgrima, moito xogo, un pouco búsqueda de ocio, divertimento. Os rapaces como entre 6 e 16, pois intentan xogar un poquinho entre os máis pequeniños, cos maiores, pero, bueno, moito multixogo, xogos de coordinación. Nos ofertamos distintas actividades durante o verán para romper a rutina do curso escolar e as actividades extra que facemos son, por exemplo, xogos de agua, que lles encanta, temos cuidado de mascotas, jardinería, facemos zumba tamén cos nenos e sempre estar exterior. Si podemos facer tamén ao contacontos, manualidades, experimentos en exterior moito mellor que en interior e paso no en grande, desde as 10 hasta as 2 que temos as actividades. Comezan a próxima semana e toca pechar grupos. Saben que terán matrícula de última hora porque complementan a oferta de actividades de lecer que organizan os concellos. Unha cuestión de conciliación entendemos que xa produto do traballo ou ver como axustan as vacacións, pero, bueno, en xeral vemos que hai moita xente que anda un pouco a última hora ainda buscando que facer cos nenos, bueno, a ver os nenos que lle gusta ou non sei se modas, pero, bueno, en xeral pensamos que é unha cousa todavía que ainda vai dar moito de sí. Todos necesitamos traballar e as familias necesitan moito ter un sitio agradable e seguro onde os rapaces, ademais de pasarlo ben, van a aprender. Hoxe en día, quedarse na casa implica moito teclado e moita pantalla que moitas veces non é produtivo. Máis de 267.000 alumnos galegos van colgar a mochila do Colata Setembro, pero parece que a súa actividade productiva continúa. Imos agora ata Friol, onde a ferraxería Casa Terrón cumpre 110 anos ao servicio dos seus veciños. Vexan.
Os veciños de Friol levan 110 anos acudindo á mesma ferraxería, Casa Terrón, que leva dende 1916 axudando a todos aqueles que precisan de algunha ferramenta ou un electrodoméstico. Agora atópase xa traballando a terceira xeración da familia. A tenda chamase Casa Terrón por miña avoa, que era a mãe de meu pai, e ela foi con meu avó quen empezou este negocio sobre o ano 16. Incluso antes, o que pasa é que como non temos ningún documento, pois dixemos o ano 16, que é o primeiro documento que temos que podemos demostrar unha data, non? E nestes 110 anos non foi pouco que cambiou. Moitísimo, o sea, bueno, eu xa teño unha edad e a xente que empeza a ter unha bota a vista atrás hai 30 anos e non se imaginaba o mundo no que vivimos agora. As tecnoloxías evolucionaron moitísimo e vamos un pouco a par, como vamos todos. Pero que o ano de fundación non nos faga pensar que non están ao día. Todas as xornadas de traballo comenzan co móvil. Teñen que actualizar as contas nas redes sociais. Usámolas bastante, Facebook e Instagram, porque cada día imos ensinando o que vai chegando e o que temos na tenda, e a verdade é que a partir deso moita xente se interesa e pregunta despois polas cousas. Axuda bastante a vender. Precisamente en internet atópase tamén unha das ameazas deste tipo de comercios, as plataformas comerciais que quitan clientes, pero o comercio de proximidade ten aínda moitas vantaxes. Os galegos somos moito de tocar, e ver, e ter as cousas, e telas físicamente, eso sería o primeiro. Nós temos moitos artigos, podes velos, tocalos, sabes o tamaño, sabes se é grande, se é pequeno, se é blando, se é... Sobre todo, que podes velos ao natural. De cara ao futuro, son optimistas, non descartan seguir abrindo outros 110 anos. Lugo quenta motores para unha das festas máis esperadas do ano, o Ar de Lucus. Este ano festéxase o seu 25 aniversario con cerca de 20 asociacións. Xente que traballa moitos meses para que o evento teña cada vez máis forza. O Ar de Lucus deste ano é especial. O evento festexa o seu 25 aniversario. É por iso que podemos botar unha ollada ao pasado e lembrar as orixes dunha festa que está máis que consolidada na cidade de Lugo. Foi unha cousa dos bares do casco histórico que se xuntaron varios locales de hostalería para facer unha festa e intentar un pouco, a ver, que a xente non se marchara a Sarria e a Coruña, que por San Xoán todo o mundo marchaba. Entón fixeron unha festa que era pois de orixe romana, como estaba o tema da muralla recentemente, creado o Patrimonio da Humanidade, e foi unha festa que empezou pois da forma máis estúpida, porque realmente sacouse unhas barras á rúa estes locais, puxeronse unhas sábanas por encima en plan cutre, en plan de calquera forma, e así empezou o Ar de Lucus. E non foi ata o ano 2007 cando naceu a primeira asociación, a Cors Terceira, que aínda segue activa e, ademais, é unha das máis espectaculares. Un grupo de xente que dixo, bueno, pois vamos darlle unha volta máis a este tema, pois naceu a primeira asociación que somos nosotros, equipáronse, evidentemente, daquela época cos medios que tiñan, non ten nada que ver co que temos ora, vamos avanzando un pouco, intentamos recrear o máximo fielmente que podemos. Todos coinciden nunha grande evolución nos últimos anos. Foi tal o progreso que xa os chaman de fora de Galicia para montar as festas de recreación histórica, por exemplo, de Mérida, de Augusta Emérita. É unha festa impresionante, sabes, no teatro, en el templo de Diana, que é unha maravilla. Pero claro, fomos 8 asociacións de Lugo, 8 a montarles aquelo. Teñen xente, pero non teñen el volumen que temos aquí, entendes? Entonces, a nosa festa, eu sempre digo, non sei se é a mellor do mundo, a mellor de España, pero é totalmente distinta. 25 anos de historia, pasando dos bares aos grupos, que deixan un panorama con vistas ao 2026, con cerca de 20 asociacións, e un programa que traerá de volta aos romanos en 4 días cheos de historia. A tempada alta de turismo adiantouse este ano na Mariña grazas ao bo tempo, cunha alta ocupación nos hotéis e nos campings. A calidade dos areais e o refuxio que supón o seu clima fronte ás vagas de calor son algúns dos principais reclamos da comarca. O clima benigno da Mariña é cada ano máis valorado polos turistas, ao igual que a calidade das súas praias. De feito, ata o 80% das prazas dos negocios de acampada xa están ocupadas, principalmente por viaxeiros chegados dende o norte de Europa. Es la cuarta vez que venimos aquí. Nos gusta mucho toda esta parte, que está muy salvaje, que el entorno es muy agradable.
El tiempo, cuando hace buen tiempo, está muy perfecto para nosotros, las temperaturas muy bonitas. Estamos pagando al día 55 euros, que está muy bien de precio. Tiene cocina, tiene ducha, tiene todas las comodidades. Non é moi grande, pero vamos, somos dos, somos unha pareja. Está vendo moitísima xente, o 98% son estranxeiros, prima sobre todo os holandeses e alemanes. A case primeiros de xuño está o camping prácticamente cheo. De cara á tempada alta, as previsións son igual de positivas no conxunto do sector hoteleiro mariñao. Sobre todo no mes de agosto, grazas á situación privilexiada da costa lucense para presenciar o eclipse total do día 12. Hai varias datas xa de xullo e agosto que xa está ao 100%, xa desde fai bastantes días. Tamén está esa data especial do 12 de agosto, que é o tema do eclipse, que sí que é verdade que ao mellor xa desde febreiro esa data está totalmente liquidada, porque ao final ven moita xente de moitos sitios do mundo que só ven para esa ocasión e collo con moita previsión. Pensamos que posiblemente seña un verán de récord, se o tempo nos axuda, que parece que sí, e co tema do eclipses, xa levamos prácticamente desde xaneiro coa maior parte dos aloxamentos reservados. Penso que vai ser unha boa campaña e, bueno, esperemos que así sexa. Un refuxio climático con areais de primeira que ben merece unha visita durante todo o verán. Marchamos, quedan xa co telexornal de Marta Darriba. Grazas pola compañía, que pasen unha moi feliz tarde. Ata mañá.